Bueno, contarnos un poquinho como fixestes, como preparastes o traballo e de que va isto das leguminosas e por qué. A ver, quen quere empezar? Pois decidimos celebrar a Semana da Ciencia basándonos nas leguminosas, porque o ano pasado foi o ano que se lle dedicaron a elas, para resaltar todos os beneficios que trae e para achegar un pouco aos alumnos o que é leguminosas, que papel xogan na bioloxía e demais. Parte dos alumnos, dos compañeros, notáis se recibiron ben a información, vos dais conta se entenden, se a siguen? Nos cursos máis baixos, a idea que temos é que non captaron todo, porque había que ter antes uns conceptos básicos e, nos primeiros cursos da ESO ainda non se dan. Pensamos que esos son os que máis, os que menos puderon entender, digamos. Pero despois fixemos unha serie de preguntas e sí que contestaron correctamente a maioría das preguntas. Entón, supoñemos que... Ese que ainda que non entende, que non entendía moi ben todo, que atenderon e captaron máis. Vamos a facer así didáctico para que os alumnos máis pequenos puderan entenderlo, porque ainda non ten moita da biología e tal. E a experiencia de dar clase, ainda que fora así, unha clase, non? Porque foron case 50 minutos e en 2 días, pois distes case 7 ou 8, non? Para todos os grupos, que tal? É moi cansado, ao final acabas... Cansado, moito tempo de pé. Sí. Sabes que repetiches xa, porque se te olvidaron. Ao principio faiche gracia, pero logo xa hai as últimas horas do día... Sí. Xa parece que che costa decir o que queres decir outra vez, o sea, o que dixeche na hora anterior, pero dis, pero como xa son novos alumnos, teño que repetirlo todo. Bueno, e ademais do tema das batas, tedes en perspectiva algún ir a estudiar ou acercarvos así ao mundo da ciencia e da investigación? Porque ahora aquí no laboratorio o aspecto é total. Total, sí. A ver. Eu quería facer algo relacionado coas ciencias da saúde, pero non sei especificamente que... Estou pensando algo relacionado coa bioloxía ou con bioloxía química para especializarme en biomedicina e na investigación de enfermidades. Eu non sei. Sería tamén, como decía, algo de ciencias da saúde e logo se podo dedicarme tamén a investigación que me gustaría moi. Eu a verdade que de biología non quero fazer nada, pero decidín estudiar ciencias porque sempre me gustaron. Como, perdón? Decidín estudiar ciencias porque sempre me gustaron. Pero non tes claro ainda por onde vas a tirar. A ti, Sara? A mí tamén me gustan as ciencias, pero no momento ainda non teño así as cousas moi claras. Pois moitas gracias e seguir experimentando e traballando e a ver que se dentro duns anos vos vexo nunha entrevista de científicos, de verdade, quen sabe, a mellor sale de aquí algún premio Nobel ou alguna premio Nobel e, isto logo terá un gran valor e por eso fago, por si acaso.